Que tal, señoras e señores? Son as 6:30, como cada tarde esta cocina en directo na televisión de Galicia, como cada tarde estamos no A Voltas co Prato, dicímolo todos os días e ás veces non facedes caso, moi mal. Aínda non nos seguides nas redes sociais? Mal asunto. Nos queremos vos aínda así, pero seguídenos, por favor, @Voltas co Prato e están todas as receitas que facemos todos os días do ano e que cociñan normalmente dúas persoas maravillosas. Digo normalmente, hoxe, por exemplo, están Xulio e Estefanía. Un aplauso para eles. Atención, atención, porque aínda non me trabei. Bueno. E se non me trabo, estou máis preto da chapa do A Voltas co Prato. Sí. Xa veremos. Xa veremos. Que tal, como estás? O programa é moi longo. Como estás? Moi ben. Estás ben? Sí. Sí. Non sei por que teño a manía de empezar sempre preguntándolle el que tal está. Porque normalmente veño de perder. Xa, eso é certo. É como un premio de consolación. Onte perdiches outra Sí, vez. por eso ves, veño de perder. A túa vida, o sea, que é o espazo que pasa entre as túas derrotas, non? Sí. Normalmente é así. Pero sempre superándome. Se non, pero polo menos é un home feliz, aí onde vedes, é un home feliz. Na miña ignorancia. Na súa derrota é un home feliz. Non así, Bueno, Estefanía Colmeiro, que é unha gañadora nata. Bueno, pero que tamén cando perdo teño vou perder. Claro. Bueno, Igual que a mí. ese é o que pensa a xente da casa. Despois nós aturamos aquí o resto do día. Entendes? Mira, aturamos de nós a ti, Carlotas. Non te esqueixas. Mira, vou vos dicir unha cousa. Creo que é o momento de cociñar, que é o que quere a xente da casa, así que imos ver que nos trae Argelia de Santiso. Hola, chamo Argelia, son de Santiso e veño aquí, pois, para decir como fago eu a lenteja. Collo auga nunha pota con un hueso da súa e deixo fervelo unha hora. Sal, auga, medio quilo de lentejas con un puñado de arroz. Pois boto na pota, deixo cocer un pouco, nun bol boto a cebola, o chorizo picado, porque son dous e non chegan para todo. No día siguiente están... Sálenme moi ben, moi sabrosas. Un saludo para todos. Hai que dicir a Argelia que ten razón, porque dous, porque nunca chega o chourizo para todo o Claro, mundo. pero sei que poño de picar. Porque moitas veces os galegos somos moi comedores, as galegas moi comedoras, pero sí que é certo que moitas veces nas lentellas ou no cocido pecamos de non botar o chourizo suficiente. Home, eu calculo un por persoa. Botas, se tes 7 persoas, botas 7 chourizos. O cocido. Para as lentellas, como di ela, un ou dous. Un ou dous, non, un pouquiño máis. Bueno, pois, falamos da lentella e da lentella en maio, que é unha cousa que a Norvexa dirá, pero volveronse todos os da Voltas co Prato. No. A ver, que lentellas hai moitas e moitas maneiras de cociñalas. Temos o típico plato de inverno, hai un pouco máis contundente e calórico, e despois temos as receitas para esta tempada, que podemos facer outro tipo de lentella, como a que vou facer eu, un pouquiño máis da horta. Que estará xente na casa. A ver, tedes unhas lentellas un pouco raras aí, que as estamos vendo. Sí, bueno, a ver, hai varios tipos de lentellas na vida. Sí. Non? No mundo. Que sí, temos por aquí? Pero mira, temos as típicas que están a ver. castellana e a pardina. Temos Ajá, aquí. que son estas, que son as que utilizamos, Que estas son as dúas, que non? utilizamos Son as que utilizamos normalmente. Pero mira, esta negra que vou utilizar eu chamase negra caviar. Ah, vale. Porque recorda o... O caviar? O caviar. Vale. Esta non teño moi claro, pero polo color, estábamos falando, Fanny máis eu, pensamos que é outra caviar con outro tono, porque o caviar tamén nos recorda... Unha caviar menos caviar. No, menos negra, pero tamén nos recorda tanto en Polo forma... tamaño, non? como Máis o caviar. parda. Vale. Pero como hai tantas especies, pues, non foi unha aventura decir eso. E a laranxa, que é que máis me chama a que é a atención? vermella, Que a vou usar eu. Ah, ti vas a utilizar a caviar, a negra de todo, e ti a laranxa, que é a vermella, chamas así. Sí, e a curiosidade desta lentella é que non ten pel Oh. e non necesita remollo, e coce super rápido. Ah, Sí. vale, o sea, que con eso podemos improvisar calquera cousa, non? O que nos Podes dé a facer gana. unha receita en media oriña. Pois, señoras e señores, cociñamos con lentellas no A Voltas co Prato, quedamos con Estefanía Colmeiro. Imos alá, veña. vamos alá. Lentellas vermellas, Sí. Lentellas vermellas en primavera, casi entrando no verán, que nos queda un mesiño escaso, para entrar no verán. A ver, que- estas lentellas Non, un mesiño, ademais. Que lle pasan estas lentellas? bonas a facer con moitas verduras, entonces van a ser un pouco máis lixeiriñas. Que o Vale. que dis ti, igual apetecen máis agora, pois de cara ao verán, Sí. a primavera, unhas lentellas, pero un pouco máis lixeiras. E as lentellas, digo, pódense tomar en frío, por exemplo. Claro, Sí, claro. sí, non hai problema. Podes facer en ensalada, Ajá.
acompañando pues, carnes, peixes, como guarnición. Peixes? Sí. Tamén podes facer un humus de lentellas. Un humus de lentellas. Que é triturar lentellas como fago cas olivas, pero despois a xente di que non é. Bueno, eu vou facer un refogado con verduriñas, como che comentaba, a base de cebola, allo, pemento vermello, pemento verde, cenoura, cabaciña... Vamos, un bo refogadiño. Un refrito de toda a vida, pero bo. Con moita sustancia da horta. Por certo, a xente que está na casa que nos chame 664-483-419, chamade ao Voltas co Prato, porque queremos saber non o típico plato de lentellas que facedes na casa, non, algo alternativo. Preferimos saber, non, Estefanía, que nos digan, por exemplo, pois, nós facemos, pois, o que diste, unha ensalada, ou o que sexa. Recordade chamar ao programa e, por suposto, en euros en xogo. 50 dunha vez, 50 doutra, moi atentos e atentas ao Voltas co Prato que repartimos cartos. Estefanía, reafogando. Refogando aquí a cebola e o alliño. E agora xa vou para a cenoura. Claro, vamos a facer o refogado según as coccións. Ajá. Que máis tempo lle leva a cebola ao allo, logo a cenoura, logo engado pemento e por último a cabaciña. Si, isto está ben recordalo porque non é a primeira vez que pasa, e que me pasa a min de tirar todo na pota e pensar, xa se fará. Cada cousa ten o seu tempo. Cada cousa ten o seu tempo e así pues, mantemos o que son as texturas de cada verdura sin que unha se quede cru e a outra se desfaga. Perfecto. Pois deixamos a Estefanía Colmeiro aquí picando as súas cenouras e marchamos con Xulio Caviar Mato. Mira. Que? Que vas facer ti? A ver, que Pues mira, dixaches que ibas a usar a caviar? Sí, vou utilizar a caviar. Mira, Vou vou facer unhas lentellas mariñeiras, vale? Porque vou utilizar unhas luriñas que teño aí tamén, polo que decía Fanny, que son unhas lentellas con peixe, neste caso con cefalópodo, que están estupendas. Cefalópodo. Cefalópodo. Contache as sílabas. Cefalópodo. Ti tamén faz lentellas na casa, verdad? Sí, pero a mí, xa sabes... Conta ya a xente que che pasou cas lentellas na casa. Conta ya a xente que me pasou cas lentellas. Eu un día quixen facer lentellas, porque claro, estes estaban moi pesados comigo, a ver se faz algo. Entón, intentei facer lentellas co robot de cociña, e na miña ignorancia, houve un momento que estaban cocendo, destapei o robot de cociña e fixen como as bombas de palenque da festa. ¡Pum! Todo para arriba. Enchín a cociña de lentellas, eu creo que ainda atopo lentellas a día de hoxe entre os móveis. En serio. E non fai tanto. Bueno, pues mira, desta maneira non necesitas nin o robot, Sí. nin nada máis. O mellor sería que non estivera eu aos mandos. Sí. Eso xa de primeiro. Mira, a mellor maneira para facer unhas lentellas deste tipo, colle papel e boli, eu ditoche, mira, 2 puntos. Sí, mira, ahora mismo. Mira, un sofritiño de allo, cebola, pemento vermello e pemento verde. Pemento vermello e verde. Vale? Para que? Para ter un poquinho de cor tamén, porque xa que as lentellas son negras, inda que claren un poquinho despois na cocción, pois para ter un poquinho de cor. Porque entendo o que dicías ti, que perden cor cando... Perden un poquinho, quedan un pouco máis oscuras que as que utilizamos normalmente, pero non quedan tan negras como aquí. Que o ideal sería que quedan así de negras, porque serían ainda máis bonitas. Pero estás facendo un sofrito, entendo que para as túas lentellas precisas tamén un pedazo caldo. Un pedazo caldo. Un caldo de vostede. Un caldo de tratar de vostede. De tratar de decirlle, señor caldo, benvido ás miñas lentellas. Claro. Un de, cando pasas por diante, quitar o sombreiro. Caldo, bueno, aquí estamos. Mira, o caldo teño aquí. Ajá. Mira, o primeiro que fixen foi asar unha cenoria. Un allo porro e unha cebola. Un allo porro, un allo porro e unha cebola. Vale. Así no 30 minutos no forno a uns 160, 170 grados. O sea, primeiro asouno, atención, porque primeiro asouno. E despois, simplemente nunha potiña con auga, ben coberta de auga, deixeino cocer durante 1 hora. O sea, que che leva hora e media facelo caldo. Que leva 1 hora e media facer o caldo. É un caldo de verdura e o resultado é este caldo, mira. E fixadevos no caldo a ver se poden ver na casa, porque... Está sin coar e sin nada, o simplemente caldo é unha triturado. maravilla, Simplemente triturado. Mira como recende a asado. Cebola, cenoria e allo porro. Podemos utilizar as verduras que queiramos, pero eu utilicei estas porque, bueno, son un poquinho a base normalmente das lentellas. Eu teño que dicir á xente que cando vin por primeira vez ese caldo, hoxe cando cheirei, dixen que maravilla. O sea, podes meter, se queres, fideos e facer unha sopa, o que queres, non? Sí. O sea, é unha maravilla de caldo, ou simplemente salgalo,
O sea, poñelo a punto de sal, a xente que non poda tomar sal, lóxicamente xa así, porque os caldos normalmente, pas lentellas, pos arroces, pa todo, teñen que ir sempre sin sal. Sí, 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 para que non concentre despois ese sal. Moi ben. Entón, simplemente quentando e poñendo a punto de sal ou simplemente así, xa tes un consomé de verduras, vamos, Pois chegou o momento de chamar a nosa convidada de hoxe, a ver que lle parece o que están a facer os dous cociñeros. Que pase, por favor, Argelia de Santís, un aplauso para ela. Como estás, Argelia? Moi ben, Estás ben? moi ben. Benvida. Gracias. Ben hallada, non? Como Ben di. exactamente. Estás todo ben? Sí, todo ben. Todo ben do momento. De momento... Boas tardes a todos. Así me gusta, dándolle boas tardes á xente da casa. A todos, ao Platón, Tamiento de Santiso. O Concello tamén. Chamo Argelia. Moi ben, benvida, Argelia. Gracias. Algo máis que dicir ou vamos ver a Fanny? Como queiras. Ah, non, como queiras Eu que decir teño sempre. Te tens que dicir? Pues venlle dicir a Fanny, vente. A ver, vamos con este Fanny. Arrímate aquí. Arrímame aquí. A ver. A ver, eu vou cociñar cunha lentella moi curiosa, que é unha lentella de cor laranxa, moi sabrosiña, e vou facer unha receita con verduras da horta, pero aparte vou facer un guiño á receita de Argelia e voulle botar panceta e chourizo. Vale, vouche explicar que quere dicir facer un guiño. É que non che fixo caso, Xa. pero para que lle des a victoria, bótalle un pouco de tociño entrefebrado e chourizo e di, xa che vale. Entendes? Vai ser así a historia. Vale. Pero ao mellor está bo. Eu non digo que non. Esperemos, esperemos. Mira, algunha vez cociñaches cunha lentella así vermella? Ou non, Argelia? Non. Pois que che explique. A verdade é que non as vi nunca. Pois que che explique que lle pasa a esa Son lentella. pintadas ou son propias? No, son así, son así. Ah, Cansa pensei que así. eran pintadas. Así, mira, mira. Exacto. Espera, vamos a deixar. Toca aí, mira, colle. Ah, sí, excelente. Pois sabes, que che conte que teñen de especial. Non necesitan remollo esta lentella, non ten pel, e Porque coce eu xa boto rapidiña, un en 20 pouco de auga minutiños. quente cando poño a pota unha Claro, hora antes claro. coa panceta, o chorizo, a cebola, Claro. a zanahoria. Pois esta non necesita remollo. Pois Nin ten pel. xa, moi ben. Esta Tes que ter vai a tino. probar hoxe e xa verás que gustosiña, Digo, porque despois é moi fácil de atopar. Hoxe en día, este tipo de produtos é máis fácil de atopar nos mercados, Xa. en tendas de especias. Digo que ten que ter tino porque estas pódense pasar máis fácil, non? Sí, Hai que estas ter tino con pásense, elas. vamos, non Pásense vira. rápido. Claro. Pero bueno, xa. tamén é o bo que se tes un día un pouco de presa, pois logo as cociñas un prato de culler, que cociñas super Ana, rápido. forras lucejas. Sí. Efectivamente. Vamos marcharnos de Xulio porque se lle está queimando o touciño entrefebrado aquí a nosa querida Estefanía, que ela non quería que o dixera. No. Estáselle poñendo... Ti mira que tostados, mira que Sí, tostados. Queres Ti que miras, mos- mira, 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 Galicia, mira. tes que te Mira, fixar Galicia. máis nestes tostadiños. Sí, eso é negro de queimado, Cañotas, Sí. a recende por aquí. Vai estar boísimo, vai estar Marrón e boísimo. tostado, negro e queimado. Vamos, aí está, marrón e tostado. Boas tardes. Hola, benvida. boas tardes. Bueno, mira, eu teño aquí un sofritiño. Eu vou facer unha lentella tamén un poquinho diferente que esta, que como ves é un pouco máis miúda e negra. Vale, chamanlle caviar, por eso, porque se parece ás huevas do esturión. Entón, eu teño aquí un sofritiño de allo, cebola, pemento vermello, pemento verde e botei un poquinho de tomate tamén. Vale, ca cenoria, o que fixen foi a seina, que como se expliquei agora a xente, así, a cenoria, o allo porro, Sí. e unha cebola. Unha cebola. Despois puxen a cocer e triturei todo para ter o caldo co que vou mollar Eso agora as fago lentillas. tamén. Mira que caldo especial, primeiro Sí. asa Caldo e despois... Está estupendo, ves? Está así espesiño. E entón agora xa vou botar aquí as lentellas para refogar. Moi ben. Vamos botar, non vamos Moi facer ben. moitísima cantidad porque quero que teñan bastante verdura. De feito, como ves, teñen moi poquinho aceite porque quero que queden ben lixeiriñas. Vai ser como unha especie de acompañamento, vas a acompañar un ou outro. Quedan As chulas, lentellas. non? Así todo con negro aí polo medio, verdad? Sí, quedan Oye, moi son, bonitas. e máis as cores todas, Isto xa se come cos ollos, isto Como xa mestura con é ollos, un sí, sí. mini punto, como a quen di. Sí. Mira, e despois vai acompañar as luriñas. Entón van a ir empatadas as luras e as lentellas. Xa verás que creo. ben casan. A ver, Xa verás que ben casan. A ver, Argelia, espero que che gusten, va. agora chegou o momento no que che teño que preguntar, vente aquí comigo, no que che teño que preguntar cal das dúas receitas crees que lle pode gustar máis a unha de Santiso. pois... Lentella Non vermella, vexo- lentella caviar...
Non vexo moito, calquera das dúas me parecen bastante ben. Pensei que ibas dicir non vexo moito ninguna das dúas. No, a mí non me gustan. Como? O qué? Non che gustan o qué? As lentejas. Por favor, podemos dar paso xa á hora galega, porque Argelia resulta que trouxe lentellas, a non lle gustan as lentellas. Bueno, pues... Pero fajoas, Pero pode pasar outra Pero cousa. fajoas na casa. Pero vai pasar unha Espera, cousa. pode pasar unha cousa, que O lle mellor gusten. está Que lle gusten este tipo de lentellas. Claro. Ese me gusta, sí. Claro. Todo. Porque non Sí. vai a ser as tradicionais e xa verás con estos sabores, porque eu tamén lle vou engadir curry. Oi, hoxe podemos descubrir Oa. o novo padal de Argelia, non sabemos. Claro, A ver claro. que é o que pasa. Bueno, Argelia, vouche pedir que vayas á zona de sufridores, que te sentes ali naquela cadeira, despois chámote, vale? Vale. Un aplauso para Vale. Argelia, que está con nós, con a Voltas co Prato. Dende o Concello de Santiso, veciño meu, Veciño meu. É así. Menos mal que non estou facendo solo eu lentellas, Xa. Porque isto é moi meu, facer algo que non lle gusta Sí, ao sí, é convidado. verdade que sí, É verdade que sí. Veña, imos falar coa xente da casa. Concha de Brión, que tal? Boa tarde. Hola, boas tardes. Como estás? Ben. A ver, contanos, eres lentelleira ou non? Bueno, sí, máis ben sí. A ver, ese Eu, bueno... faguas moitas veces. Xa, e pápalas ou non? Tamén, hombre. Eu que conste que co paso dos anos foronme gustando cada vez máis. É unha cousa que me Bueno. gusta máis, non sei. A min gustanme, sí. Gústame Gústanche? moito. Ah, amiga. Moi ben. Bueno, das que estás vendo, non sei se estás vendo a receita de Estefanía que leva esa vermella, mira que refrito Sí. lle está metendo, ou a de Sí. Xulio que é a Nunca as caviar. vin. Nunca as vin, a verdad que non. Nunca? É a primeira vez que as vexo. Pois mira que ben está este programa, Pois ahora para que xa hai- anotes, xa Concha. hai moitos sitios. E para que fagas un día destes. Sí, bueno, está ben. Bueno. Eu fago así cas verduras, así como están facendo eles. Claro, son de primavera. Son agora para a primavera, Claro, bueno. eso. Claro. Pois, Concha, xa sabes que podes vir cando queiras ao programa, nós encantadísimos e mandamos un bico grande. Vale? Sí, estuve en outro día aí. Xo sei, pero podes volver cando queiras, Concha. Vale, A miña moitas invitación é gracias. indefinida. Cando ti queiras, podes vir. Vale, Facelo moi veña. ben. Vale, gracias. Hasta loguiño, Ala, que chao, chao. aproveite. Chao, chao. É que Un de beso. verdad, a quen se lle ocorre cociñar lentellas a un 23 de maio? Pois a nós, que paixo estamos, e tamén a moita xente, sabe, a palabra do Capitán Cañoto. Sí, tradicionalmente asociamos as lentellas cos días de máis frío, os máis fríos do calendario, pero agora fomos descubrindo que esta pequena delicia é atemporal. E sí, ademais é boa para o corpo e para o peto. Que todo hai que telo en conta, claro que sí. Sexan pardas, castelás, negras, caviar, vermellas ou coral, son fantásticas. En función do seu tamaño, levarán máis ou menos tempo de cocción. E sí, algunhas precisan remollo, sobre todo se non son do ano. Para conservalas, pois o de toda a vida, nun recanto escuro, fresco e seco. E para cociñalas, pois proba as nosas propostas de primavera. E xa sabedes, se queredes máis detalles, todo estará nas nosas redes sociais @voltascoprato. Que aparece, aí está. @voltascoprato, seguídenos, por favor, obrigatorio, Vamos con Estefanía e a súa lentella vermella. A ver esa lentella vermella, Estefanía. Eu teño aí a lentella Está aquí. cociñando, chup chup. Está aquí, non se pode ver a lentella. Non se pode ver. Deixámola 20 minutiños, ahora deixa que se me faga a lentelliña e chup chup. E para acompañar, que tes por aí? Para acompañar teño o touciño entrefrebrado Ajá. O Teño- touciño queimado ou entrefebrado? ou entrefrebrado. Ah, vale, perfecto. Torradiño, douradiño, que hai unha diferencia. Sí. Vou fritir pan, Hola, que guai. uns constronciños de pan e ovo. Ah, tes un Estou ovo. facendo aí un ovo escalfado, Escalfado. que tamén lle vai acompañar moi ben para o ovo escalfado, pois o que decimos sempre, auguiña con un Sirope churriño de vinagre e un par de minutiños e retirámolo. Que guai. E vexo que tes por aí dous, bueno, chamarlle chourizos e eso, E logo? son mini chourizos. Eso Son chourizos, chourizos por de favor. primavera. A ver, mira pa aí, ó. Que chourizo é este, Galicia? A ver, De primavera, cañotas. vamos a ver. Chourizo de primavera. Que chourizo é isto? En que casa de Galicia hai chourizos así? A ver, por favor, que falta de Porque respeto estas á galeguidade. lentellas Esta- levan un guiño de chourizo. Bueno, pois por eso non lle Porque botes. son máis frescas, son máis da horta. De verdad, ás veces a xente hai que deixala traballar. Un por persoa. Por que así? Un por persoa. Sí, un por persoa, sí. Pode ves eso.
Vamos coa pregunta de concurso. Con que carnes acompaña Fanny as súas lentellas? Touciño entrefrebrado e chourizo. Si decides chourizo pequeno e cativo, tampouco pasa nada. 664 4834 19. Chamade ao Voltas co Prato, recordade, con que carnes acompaña Fanny as súas lentellas? Touciño entrefrebrado e chourizo. Pequeno, cativo. Pequeno, cativo. Imos alá, veña, con Xulio Mato, Que pasa aos chourizos, que son pequenos. Toma, claro. Mira. As lentellas de Xulio eran mariñeiras, ademais de levar esas Claro. lentellas caviar, Claro. levan algo máis, creo que eran luriñas, Son non? as luriñas que Buah, coalliño aí. abras aí coalliño e vou no saltear. Bueno, esto é Mira. sustancia. Mira, a lentella queda super rica con luras, con polvo, Qué maravilla. con bacallao, Sí. con peixe sapo, Moi ben, con langostinos, con langosta, co que queiras gastar, van quedar Centola boas. tamén, quedan con centola. Con centola queda super ben. Sí. A carne da centola, sí. A mí Mira, non ves? teño me pinta de estar boas con centola. Ves, a mí xa me chuparon pola maxia da tele, xa me chuparon a maioría da auga e Mas agora tan estou na espesiñas remexendo como a porque eu mí me quero, gusta. sí, porque eu quero que queden aínda un poquinho máis espesas. Hola. Porque van ser, como che dixen antes, a guarnición de... Ves, e abro as luriñas porque quero que ver. se enrollen sobre sí mismas e que me vayan quedando así. Mira, ves? de verdad que é unha pasada simplemente botarlle un allo, un pouco de aceite. Un poquinho de aceite que utilicei, deste que utilicei para pochar esta cebola. Ah, fixo Ves? trampa. No, non fixe trampa, estou che Pochou dicindo. unha cebola que ten un aspecto maravilloso. Pochei un É a par de recente que dá cebolas gusto eso que ve aí xente na casa. que está super pochadiña, como Mira, ves, mira, que está casi desfeita xa. Mira. Mira, mentre se me facía o puré, o sea, o caldo, perdón, Sí. fui facendo esta ceboliña Buah, pochada. qué pasada, qué maravilla, qué maravilla. Vamos a repartir cartiños. Vou con Estefanía, porque a pobre Estefanía ten que repartir os seus cartiños. Veña. Hola, que tal? Boa tarde. Celia, de Redondela. Hola, boa tarde. Que tal, como estás? Ben, estou ben. A ver, que che parecen as lentellas a ti? Bueno, teñen boa pinta. Teñen boa pinta, pero a ti gustan ou non? Bueno, sin tanta verdura. Sin tanta verdura. Entón ti botarías un chourizo máis grande, por exemplo, Celia. Digo que lle botarías un chourizo máis grande, non tan cativo como ela. Bueno, máis ou menos. Máis ou menos, dixo. Bueno, telo que probar un día. Vamos polos 50 euriños. Con que Vale. carnes acompaña Fanny as súas lentellas? Co chourizo entrefrebrado e o chourizo pequeno. Dixo chourizo entrefebrado. A intención é boa. No, a intención estivo ben. Pero non é chourizo entrefebrado, é outra cousa que utilizamos moitas veces para untar en Galicia. Que é? Non está Celia moi atenta. Celia, que é isto? A manteiga. No! Utilizámola para as filloas, para botar no filloeiro. O unto. Vale, veña, vale, un aplauso. Era touciño entrefebrado, pero bueno, non pasa nada. Mandamos os 50 euriños e un bico grande, vale, Celia? Vale, Veña. moitas gracias. Hasta loguiño. Hasta loguiño. Que susto le ve, Le ve un sustazo, Estefanía. Esto, sabes que pasa? A Que mí pasa? gañasme pouco a pouco, porque de repente botache o chourizo aí e empeza a cheirarme o chourizo. Nada, fai un momento estabas dicindo que eses chourizos, E xa vexo, mira, os chouriciños aí como van soltando, que rico. que eses chourizos non eran... E aquí temos o chourizo que xa era que co pan, co O pan coa aí torrado. lentella. Mira que corta aí en as lentellas tan maravilloso. Claro, eu veño a gañar. Mira, é que as lentellas é cousa de outro mundo, Mira, pai, que lentellas máis bonitas. Mira que color máis bonito, coas verduriñas. Vas, botaste xa o curry. Ten o curry, É que se lle nota, no sí, refogadiño. verdade, sí. E despois no sabor xa verás. Que pasada. Xa verás. Que aromáticos Ojalá, lle botaches? Curry, que máis? Que lle botaches? De aromáticos a estas lentellas non lle botei nada máis. Solo curry. Solo curry. Chegalle co curry. A ver, podes yo non botar tamén. Pero bueno, despois xa leva demasiados condimentos, leva chourizo, leva ovo, leva pan. Vai no gusto. Vai no gusto, sí. Estefanía, eu creo que xa case rematou. A ver como vai Xulio Mato. Mira, eu xa teño Sí. as lentellas no punto que eu quería. Ajá. Ves? Así melosiñas, que parece, recorda casi a un risotto, verdad? Sí. Así melosiñas, sin estar apelmazadas. Bueno, ¿eh? fixados, Ves? Están sueltiñas, Sí. super ver aí. Que pasada, E as luriñas, ves, Oh. doradiñas, e ves como se enrolan sobre sí mesmas. Isto é máis un tema de presentación contra cousa. Quedo aquí falando É tan solo. espectacular que vou deixar a Xulio aquí el solo, adorando a súa receita. Sí. Vou co público. Veña, vamos con Argelia. Dádevos, como sempre, un aplauso que o merecedes. Aí está. No, Argelia, tranquila, séntate.
Non te levantes ainda. Gracias. Baixo meu. Que tal, como estás? Moi ben, ben? moi contenta. Estás contenta? Sí, Sí, estás pasando ben? estupendamente. Gusta o programa? Moito. Sí? Sí. Segura? Animarei a moita xente de que veña. Así me gusta, Argelia, Exacto. Argelia, vamos a facer relacións públicas do programa. Perfecto, perfecto. Bueno, mira, despois de cheirar todos os aromas que estás cheirando e de confesar que non che gustan as lentellas, queres cambiar o teu planteamiento inicial e dicir, bueno, pois a mí, ou non? Ah, mellor. Quizá, Bastante é, quizá. Bastante é. Bastante é. Sí, A ver tá. que lle parece. Queden porque vai probar Exacto. en breves Argelia. Un aplauso para Vale. Argelia que está con nós con a Voltas co Prato. Vamos con Xulio Mato. Venga. Xulio Mato. Bueno, ¿Dónde están as túas lentellas? Pois mira, Os aquí, machos mira que comelas? maravilla de lentellas, Buah. que me deixaxe antes ca lentella na boca. Calentella na boca. Acabo de probalas, están moi boas, moi boas. Arrecéndeme super ben, o sea, ule moito. Agora ao botarlle a cebola aquí a luriña, Claro. ule que é unha pasada. Home, claro, O porque sea, dai isto de aquí é unha un maravilla, poquinho, maravilla, suaviza un pouquiño. Sí. Vese, mira, entón temos Mira, as lentellas mariñeiras de as Xulio lentellas Mato, así montadiñas, ves como quedan, Sí. quero que quería que quedaran espesiñas para Ajá. poder ter esta forma. E agora vamos poñendo as luriñas. Buah, que pasada, Isto é unha pasada de prato e vale po inverno, po verán, pa primavera. Galicia, estamos facendo lentellas mariñeiras de primavera agora mesmo, Eso, Agora mesmo serían de primavera. E aquí está don Xulio Mato facendo. Un aplauso para Xulio Mato, por favor, que é un crack. Vamos con Gracias. Estefanía Colmeiro. Mira. Ala, vale, pois nada, pois aquí xa nos desmayamos todos. Aquí xa nos derretemos cual ovos calfado. Ovos calfado, Buah. o costronciño de pan, a panceta, Lentellas o da horta. chourizo. Que vamos facer con esta muller? Pois querela como queremos, porque é unha auténtica artista tamén da cociña, así que pido outro aplauso para Estefanía Colmeiro. Que pasada. E chegou o momento de que veña a probar Argelia, así que, por favor, Argelia de Santiso, levántate e ven a probar. Vamos alá. Outro aplauso para Argelia, que tamén o merece. Aí está. Bueno. Que dous pratos, temos hoxe. Vente comigo, Argelia, vente comigo. Que dous pratos temos hoxe, Fai calor, é verdade, ponte aquí, Argelia, ponte aquí diante. Vai calor, sí, vai. Pero nos danos igual, porque os nosos pratos valen para calquera época do ano. Temos lentellas de primavera, así que, por favor, Argelia, cando poidas, vai probando. Podo As de probar, Xulio non? Mato e as de Estefanía Colmeiro. Ai, Veña, e imos cos 50 euriños que corresponden a Xulio Mato. Que tipo de lentella utilizou Xulio na súa receita? Negra ou caviar ou negra caviar. Vale no calquera. Te vai probando, Argelia. 664-4834-19, chamade porque repartimos 50 euriños. Que tipo de lentella utilizou Xulio Mato na súa receita? Negra caviar ou negra caviar. Aí está. Mire, matemático, matemático. Imos a Vigo, a cidade olívica. Ana, que tal? Boa tarde. Hola, Como estás? muy bien, viendo aquí la cocina. Que, gustan as lentellas ou non? ¿Qué? Sí, Sí, gustanche. sí. Viendo aquí la... Os euros... Son lentejas primavera. Oiches, tens que baixar a televisión porque senón escoitamos por detrás. Vamos alá. Ya tienes razón, sí. Vamos coa pregunta. Que tipo de lentella utilizou Xulio na súa receita? Primavera, No. Que tipo de Con lentella? anduriñas. Como? anduriñas. No, son dunha cor. Ah, negras. Moi ben. 50 euros que van para Ana de Vigo. Un bico grande, Ana. Gracias por Vale, chamar. gracias. Chao. Hasta luego. Hasta Muchas luego. gracias. Chao. Argelia, probache as dúas? probei. Ai, e xa sabes o... Espera, non mo digas, sabes o veredicto? Sí, Benedito. Ai. Vamos alá. Señoras e señores, dúas super receitas de lentellas fixemos hoxe no Voltas co Prato. Unhas eran vermellas e as outras eran negras, pero son de primavera as dúas. Podémoslas comer todos os días do ano. Así que, Argelia de Santiso, quen gañou a Voltas co Prato do día de hoxe? Estefanía Colmeiro! Gracias, Argelia. Bueno, gustaronche as lentellas ou non te gustaron? Moito. Moito? Estas moito tamén, Sí, pero esas... Para non me gustaren. Para non me gustar, eu Exactamente. creo que é o máis bonito que nos pode decir. Así que, señoras, señores, nos marchamos, queden coa actualidade, coa hora galega, coman lentellas, vémonos mañá. Chao. Picos a todos.